Ola, rapazas e rapaces. Ben, estamos xa na seguinte composición de texto histórico, e a composición de texto histórico número 6, que corresponde coa Primeira República, atendendo tanto ao proxecto constitucional, que será un dos temas que trataremos, como tamén, por outro lado, o movimento cantonalista. En primeiro lugar, sabedes que comezamos cunha introdución onde deberíamos de especificar un pouco o contexto no que nos atopamos. Non deberíamos ou non temos por que facer referencia a ningún contexto internacional, senón máis ben nos centraremos nun contexto interno, facendo referencia precisamente a esa etapa coñecida como o sexenio democrático, que se inicia en 1868 coa Revolución Gloriosa. Introdúcense eses principios liberais democráticos que quedan condensados na Constitución de 1869, que levan ao establecemento dunha monarquía baixo o control de Amadeo I de Saboya, e que, tras unha serie de circunstancias, pola inestabilidade interna, pola falta de apoios, levará á abdicación de Amadeo a comezos de 1873. Unha vez facemos referencia a ese contexto, comezamos a nosa composición, o noso comentario, facendo referencia aos diferentes documentos que temos presentes. Os documentos seguramente farán referencia, por un lado, a esa inestabilidade final e á proclamación da República. En segundo lugar, seguramente tamén fará referencia ao texto constitucional que se redacta neste momento, e despois, por outro lado, tamén pode facer referencia á movilización cantonalista que marcou as últimas etapas da Primeira República. A Primeira República, por tanto, proclámase a comezos do ano 73, unha vez Amadeo I de Saboya firma a súa abdicación. Cando firma a súa abdicación, tanto o Senado, os senadores como os deputados xúntanse nunha Asamblea Nacional onde deciden definitivamente proclamar a Primeira República. Temos que ter en conta que foi unha república que nace prácticamente con poucos apoios, porque realmente nesa asamblea había unha maioría de parlamentarios monárquicos. O que pasa é que, ante a falta dun candidato, finalmente decantáronse polo establecemento dunha Primeira República. Foi precisamente tamén esta asamblea, unha vez se proclamou a Primeira República, a que nomeou a Estanislao Figueras como o presidente da República e tamén como o presidente do goberno. Para empezar, o primeiro que temos que ter en conta é que o republicanismo non era monolítico. Si que é certo que o republicanismo en sí estaría dentro dese liberalismo democrático. Os liberais democráticos ou liberais radicais dividíronse en dous grupos, por un lado os monárquicos e por outro lado os republicanos. Pero dentro do republicanismo tamén había diferenzas. Por un lado, distinguimos os republicanos unitarios, que entendían que a organización territorial de España debería de ser centralista. Por outro lado, temos aos republicanos federais, que entendían que a Asamblea, as Cortes, deberían de distinguir entre os poderes que quedarían para un goberno central e, por outro lado, aos gobernos, o poder que residirían nos gobernos federais ou nos gobernos dos diferentes estados que integran a España, de tal xeito que se recoñece por primeira vez e se establece unha organización territorial descentralizada. E despois, por último, están os cantonalistas, que tamén defenden esa descentralización do poder. O que pasa é que teñen unha concepción diferente. A distribución do poder non tiña que vir das Cortes, non tiña que vir dunha institución superior, senón que tiña que vir da organización do pobo, dende abaixo, dende os cantóns, de tal xeito que os cantóns organizaríanse libremente e posteriormente se unificarían para crear ese Estado federal que se coñecería como España. Unha vez entendida esta diferenciación, pasamos ao seguinte paso que tivo que seguir a Primeira República, que foi evidentemente a convocatoria de eleccións para cortes constituintes, para unha asamblea constituinte que se encargaría da redacción desa Constitución. O triunfo nestas primeiras eleccións foi para os federais. Pi Margall foi nomeado o novo presidente da República, e a asamblea que naceu destas eleccións procedeu á redacción desta Constitución, deste proxecto constitucional de 1873, que realmente, a grosso modo, ten unhas características moi similares á Constitución de 1869, sobre todo no que a dereitos e liberdades e tamén na organización do poder se refire. En primeiro lugar, establecese España como un Estado federal integrado por 17 estados nos que
que se inclúen tamén a Puerto Rico e tamén a Cuba, coa intención final tamén de acabar con esa sublevación que nacera en Cuba dende o inicio do sexenio democrático. En segundo lugar, profundiza na división de poderes, de tal xeito que o presidente da República solamente queda como unha institución de relación entre os tres poderes. Por un lado estaría o executivo, que estaría en mans do presidente do goberno, e por outro lado dos ministros. En segundo lugar estaría o poder legislativo en mans da Asamblea Nacional, e esa Asamblea entendida como unhas cortes bicamerais, por un lado o Congreso dos Deputados e por outro lado o Senado, que queda como unha cámara de representación territorial, e despois, en terceiro lugar, o poder judicial en mans dos tribunais. Unha vez se define esta división de poderes, profundizáronse tamén nos dereitos e nas liberdades, que sí que é certo que son moi similares ás do 69, o que pasa é que se profundiza máis nos dereitos e nas liberdades do movemento obreiro, sobre todo legislación laboral, legislación social, que por primeira vez contemplou a posibilidade de protexer a estes grupos sociais máis desfavorecidos. Tamén profundizou na confesionalidade do Estado, nesa división entre o Estado e a Igrexa, de tal xeito que se prohibía a subvención pública a ningún tipo de culto. Unha vez entendido este marco constitucional, podemos pasar a entender un pouco como foi a vida política da Primeira República, a entender porque tamén foi un período de gran inestabilidade que ao final levou á caída da República un ano despois do seu nacemento. En primeiro lugar, a República herdou moitos dos conflitos que xa estaban vixentes previamente. Por un lado, a Guerra Carlista, que se intensificou. En segundo lugar, tamén temos a sublevación de Cuba, que tamén se intensificou neste momento. Ademais destes conflitos, tamén temos unha intensificación da movilización do movemento obreiro. Se recordades, en 1869 recoñécese o dereito de reunión e de asociación, o que permitiu a entrada en España da Asociación Internacional de Traballadores, da AIT. O que significou foi a creación e consolidación da Federación Regional Española, da AIT, e o que fixo foi atender as necesidades dos obreiros, do proletariado tanto campesiño como industrial, e tamén darlle un novo pulo a esa movilización obreira. A isto tamén lle podemos engadir a existencia de diferentes faccións monárquicas, o crecemento de importancia tamén do partido afonsino, liderado por Cánovas, que trataban de restablecer e restaurar a monarquía en mans do fillo de Isabel II. No medio desta amalgama de conflitos aparece o movemento cantonalista. O movemento cantonalista traduciuse nunha movilización social e tamén nunha movilización política que se fixo moi forte en Andalucía, en Murcia e tamén no Levante. Entendían que a República, a raíz desa paralización na aplicación da Constitución Federal de 1873, a iniciativa tiña que vir dende abaixo, a partir da creación de cantóns regionais, e a partir deses cantóns regionais que se unificarían formaríase esa República Federal Española. Nesta movilización social liderada e política liderada polos cantóns, uniuse tamén a movilización obreira, xa que o cantonalismo fixo tamén seu algunhas das iniciativas e algunhas das peticións propias da movilización do movemento obreiro, que fixo cada vez máis forte este movemento cantonalista e cada vez menos manexable. Foi a raíz desta inestabilidade cando Pi Margall presenta finalmente a súa renuncia, e a partir deste momento a República comeza a amosar un xiro cara á dereita, un xiro cada vez máis conservador para tratar de limitar e de acabar con estes problemas. Pi Margall será sustituído por Nicolás Salmerón, que o que buscou é eliminar esa República Federal para sustituíla por unha República unitaria co fin de acabar con ese movemento cantonalista. E ademais non dubidou en aliarse con militares que era de sobra coñecido que apoiaban públicamente a volta da monarquía. Refírome, por exemplo, a militares como Martínez Campos ou Pavía, que posteriormente darán golpes de Estado para acabar coa República. Ante a negativa de Salmerón de restablecer a pena de morte para loitar con ese movemento cantonalista e con ese movemento obreiro, levoulle a dimitir e a ser sustituído polo último presidente da República, Emilio Castelar. Xamamos polo cuarto presidente da República en prácticamente en menos dun ano de vida desta República. Con Emilio Castelar o obxectivo mantívose,
ese obxectivo de acabar coa inestabilidade, de acabar co mobilización cantonalista, coa guerra carlista e tamén coa inestabilidade do movemento obreiro. É por iso que non dubidou en pedir ás Cortes asumir unha concentración de poder. As Cortes llo deron, as Cortes de feito foron disoltas e a partir deste momento establecese unha especie de república autoritaria. Sen embargo, no momento no que tempo despois se tratou de restablecer a vida política, a vida normal das Cortes coa convocatoria de novo da Asamblea, foi no momento no que Pavía dá un golpe de Estado e acaba coa República de Castelar. Con todos estes acontecementos podríamos xa analizar a composición do texto histórico relativa á Primeira República e enfocar a nosa conclusión cara aos últimos momentos da República e explicar como se procedeu ao paso dun modelo republicano a un modelo monárquico coa restauración, coa segunda restauración dos Borbóns. Tras o golpe de Estado de Pavía establecese un goberno provisional liderado por Serrano que tratou de restablecer a legalidade coa convocatoria dunhas novas Cortes Constituíntes e neste momento onde Cánovas aproveitou a situación con ese famoso manifesto de Sandhurst, por un lado atendendo a unha vía pacífica para chegar ao cambio e a transición cara a un modelo monárquico e a volta dos Borbóns en mans de Alfonso XII e, por outro lado, tamén temos a vía militar que liderará Martínez Campos cun golpe de Estado que se levará a cabo a finais do ano 74 e suporá xa o fin da Primeira República e o inicio xa da última etapa que marcou a vida política do século XIX, que é a restauración borbónica.